A organización da Mostra Internacional de Teatro ultima preparativos para unha nova edición. En este caso alcanzan xa unha cifra importante. Nada máis e nada menos que 40 anos de cultura teatral. Esta mañá presentaron o cartaz que representará a esta edición, elaborado por AEB Comunicación e Deseño. Trátase ademais dunha elaboración orixinal que está formada por un tríptico de imaxes. O lema desta edición será 40 MIT Edición Espello, coa finalidade de botar a vista atrás asegurando que para ver o que se fixo ben e tamén o que hai que mellorar. Perfecto, por a miña banda, histórica e innovadora como é o deseño de Ainhoa e de Blanca, de AEB, Comunicación e Deseño, unha empresa tamén do Ribeiro, moi implicada dende hai moito tempo, primeiro como voluntarias e agora como profesionais, arredor desta suma de forzas e de entusiasmo para sacar adiante a mellor mostra internacional de teatro posible, cun cartaz pois que eu creo que é bastante ilustrativo coa identidade do festival. Eu creo que reflicte moi ben o que queremos ser, o que quere ser a MIT. A MIT é un sólido compromiso co teatro galego, pero tamén é un lugar de cruzamentos, é un lugar de oportunidades para coñecer aquí a creación escénica internacional máis punteira de todo o panorama profesional. Tamén as estreas de compañías do resto do Estado e as coproducións galegas. Aquí temos 3 cartéis, entre os 3 conforman a palabra MIT. Aquí está Patricia de Lorenzo, unha importante e destacada actriz, quizáis a máis valiosa actriz do teatro galego contemporáneo da compañía Chévere. Temos no centro unha imaxe do colectivo de teatro danza La Macana, e o terceiro cartaz que conforma este tríptico é unha coproducción da MIT coa compañía extinta, compañía Voadora, pero non extinta directora, senón todo o contrario, puxante directora, con grande proxección internacional tamén, e que fomos acompañando durante todos estes anos Marta Pazos. É unha fusión de imaxes que están depositadas en museos europeos con fotografías de Rosiña Rojo, que é unha sorte poder contar tamén con ela, fotógrafo oficial do festival, e que ao longo destes últimos anos foi rexistrando momentos inesquecibles que forman parte da nosa memoria de todo o que fomos realizando. Do 19 ao 27 de xullo, Ribadavia será de novo a capital mundial do teatro. Para o seu alcalde, así como para o municipio, é un orgullo contar con este evento e poder dar a coñecer o contido desta edición no tempo que resta, ata poder levantar o telón no mes de xullo. Que volverá a convertir a Ribadavia do 19 ao 27 de xullo na capital mundial do teatro. Estamos a falar dunha mostra que, como ben sabedes, é o evento cultural referente da nosa provincia, da provincia de Ourense, pero que ademais é a mostra de teatro referente en Galicia e un dos principais eventos relacionados co teatro en todo o territorio nacional. Polo tanto, para Ribadavia é un orgullo, pois un ano máis, levantar o pano desta 40 edición xa da Mostra Internacional de Teatro, que como sempre, se caracterizará por ter un programa variado, diverso, para un público diverso e para diferentes gustos, e ademais para todas as idades tamén, que ese sempre un dos caracteres marca da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, esa transversalidade. Eu agora estou xa desexando que se vaya chegando o mes de xullo, faremos diferentes accións ao longo deste tempo ata o mes de xullo para irvos debullando e explicando un pouco cal vai ser o contido desta 40 edición, unha edición evidentemente histórica, e pola miña parte nada máis que dicirlle a todo o mundo que vayan bloqueando as datas do 19 ao 27 de xullo para chegarse a Ribadavia a disfrutar do mellor teatro do mundo.